Bueno, moi bo día a todos e a todas e moitas grazas por participar nesta presentación da novena edición do Festival Medieval de Viana do Bolo, un festival que se caracteriza, pois, como a sempre, e todas as actividades que se fan dende a Deputación a través da Escola Provincial de Gaitas e nas que está vinculado o mestre Foxo, pois na posta en valor e na conservación e na difusión do noso patrimonio cultural inmaterial en forma de música, de folclore, de tradición oral, dos romances, non? Que é unha cuestión que en este festival pois cobra especial importancia, a recuperación de toda esa memoria escrita a través dos romances e que despois foi transmitida de xeito oral de xeración en xeración e chegando hasta os nosos días, e a importancia pois do mantemento desa actividade cultural. Como sabedes, por parte da Deputación pois sempre continuamos apostando e colaborando con todas as iniciativas de corte cultural que teñen que ver precisamente con isto que acabo de mencionar, porque somos uns firmes defensores de que a cultura e identidade e os territorios con identidade son territorios con alma, por eso tamén as institucións temos que poñer en valor esa identidade propia. Eu pola miña parte nada máis, agardar que o próximo 4 de abril, que é cando se celebra este festival, pois convidar a toda a ciudadanía que se acheguen a disfrutar deste festival en Viana do Bolo, agradecer, como non, como sempre, a colaboración institucional, neste caso Xunta de Galicia, o Concello de Viana do Bolo, a asociación tamén Coral Candea e como non, a Real Banda de Gaitas, ou a Escola de Gaitas, a Escola Provincial da Deputación de Ourense, porque a unión de esforzos, a suma colectiva de esforzos e de traballo, pois dan como resultado sempre pois que as cousas funcionen e que actividades culturais como estas se estén convertindo ou se convertirán xa nun referente cultural da nosa provincia. Por a miña parte nada máis, doulle a palabra á directora territorial da Consellería de Cultura na provincia de Ourense, Sandra Quintas, que nos acompaña. Moitísimas grazas, Sandra, pola túa presenza e pola colaboración con o nome da Xunta de Galicia. Pois nada, moitísimas gracias a ti, a vicepresidente, tamén pois por acollernos nesta casa, na casa de todos. Pois nada, para min é un placer e unha honra pois estar representando a Xunta de Galicia, neste caso a Consellería de Cultura, Lingua e Xuventude, pois nesta rolda de prensa para presentar o que é a novena edición do Festival Medieval de Viana do Bolo, unha cita xa consolidada que converte cada ano pois a esta vila nun auténtico escenario de historia viva, non? Desde a Xunta de Galicia, en particular desde esta Consellería, queremos destacar a importancia de iniciativas como esta que contribúen á posta en valor do noso patrimonio cultural histórico, sobre todo pois inmaterial, non? Este festival non só recrea o pasado medieval, senón que tamén é parte de dinamizar a vida social, económica da contorna, e tamén pois implica a veciñanza e atrae a visitantes. Compre salientar o valor de iniciativas que apostan por dignificar os cantos de tradición oral, verdadeiros piares da nosa memoria colectiva. Estas expresións transmitidas de xeracións en xeracións forman parte esencial do noso patrimonio inmaterial de Galicia e constituen unha mostra viva do que é a nosa identidade cultural. E desde a Xunta de Galicia pois traballamos para apoiar e protexer todo este tipo de festivais que incentivan pois este espazo de música tradicional que den recoñecemento e visibilidade, non? E polo tanto pois a min só me queda tamén pois a agradecer esa colaboración institucional que sempre aposta pola cultura, e a todos os organizadores, o Concello de Viana do Bolo, a Coral, a Real Banda, a todos por facer pois este tipo de eventos e por ese compromiso coa cultura galega. E polo tanto, solo animar a cidadanía que este 5 de abril pois teña unha cita pois nun entorno privilexiado como é a Torre Medieval de Viana do Bolo. Graciñas. Moitas grazas, Sandra. Pois a continuación ten a palabra o alcalde, Germán García. Bueno, bons días a todos. Moitas gracias a Xunta de Galicia, a Diputación e a auténtica alma mater, non? Que é aquí José Luis Foxo. Bueno, esta é a novena edición que se fai, en Viana é a terceira. En Viana fíxase nas plazas, en outros anos, e este ano decidimos facelo na torre que temos en Viana, non? Bueno, isto é a tradición máis grande que temos, é o símbolo de Viana,
Enmárcase esta colaboración no espírito que ten o Concello de Viana, non? De colaborar co eido cultural, con cas organizacións e cualquier acto de tipo cultural que se realice. Por que falamos da torre? Bueno, pois Viana é unha vila medieval, non? Ten a súa historia, non? Diferentes historiadores e antropólogos pois concluíron, non? De que no ano 800 se construiu o castelo de Viana do Bolo, un castelo, agora só queda a torre, non? Bueno, depois para a loita contra os árabes, depois de moitos avatares, non? Problemas e loitas, pois destruíuse. E no siglo, quero recordar, siglo XII, o rei Fernando II, pois decidiu crear un novo castelo, construir un novo castelo, e o que é a orixe da vila de Viana do Bolo, non? Logo tamén diferentes proxectos, loitas, liortas, pois volveron a destruirse, e no siglo XV, o rei Felipe II, decidiu volver a reconstruíla, e foi cando fixo, declarou que era a cabeza da cabeza dos Pimenteles, non? O sea, do Pimentel. Aí foi onde se creou o condado de Pimentel. Bueno, pois, isto mistúrase ca época jugar, ca época medieval, ca época moderna, non? Entón, é unha mistura esta banda de gaitas, esta Coral Candea, e, bueno, pois isto é un acto que eu penso que vai contar con toda moita afluencia de xente, porque é un acto que gusta, e, bueno, pois Viana está encantada de acollelo, foi a terceira vez, e esperemos que isto continue e que sea un total éxito. Así que todo o mundo está convidado a acudir a Viana, un pobo acolledor, un pobo moi bonito, e seguro que non se van a arrepentir e van a repetir. Así que gracias a todos, moitas gracias. Moitas gracias, Germán. Agora ten a palabra o representante da Coral Candea. Gracias. Bos días a todos. Eu son a presidenta da Coral Polifónica Candea de Viana do Bolo e veño pois en representación de todos os meus compañeiros. En primeiro lugar, dar as gracias á Diputación, Xunta de Galicia, dun modo moi especial a Xosé Luís Foxo, tamén o alcalde de Viana do Bolo, Germán. Por participar, sempre nos invitan a este certamen medieval, que xa é o terceiro en Viana do Bolo. Estamos encantados de participar xunto ca banda de gaitas, a Real Banda de Gaitas da Diputación. Este ano, con un motivo moi especial, porque, aparte do festival, homenaxeamos a unha persona moi querida, que é o noso director, o que foi o fundador da Coral Polifónica Candea de Viana, Juan Antonio Pinza García. É amigo, maestro, profesor, fundador e director da Coral. No ano 1996, a Coral iniciou a súa andaina e el encamiñounos a dar os primeiros pasos na comarca de Viana e do Vivei. Estivo con nos dirixíndonos pois uns cuantos anos. Despois tivo que deixalo, pero non así deixou a dirección, pero el seguía cantando con nós e sumouse ao grupo dos tenores. Dende entón, el está involucrado no desenrolo da Coral. A parte da música, pois como todos creo que saben, é un gran historiador, é un gran etnógrafo, un recoñecido conferenciante en moitos eventos, é tamén unha persoa que escribe moitos artigos na prensa, en distintos xornais, e ademais tamén é un gran entusiasta da arqueoloxía e da toponimia. Agradecemos moito a súa colaboración a nivel cultural, dun xeito moi especial a nivel musical, polo que nos atañe, e por deixarnos pois un legado tan importante como nos deixa a nivel cultural e a nivel musical. Conservamos, mantemos e continuaremos con este legado que nos parece importante para transmitilo como estamos facendo xa ás novas xeracións, porque xa hai xente nova no coro, hai xente de todas as edades, pero sobre todo rapaces noviños, para non perder esta tradición. O coro pois é un grupo de persoas que non só se dedican a cantar, sino que tamén constitúen unha pieza fundamental no tecido social e cultural e emocional dunha comunidade que é o que fai o pobo. Entón, damos as gracias a todos, invitámoslos a que participen neste evento tan importante para Viana, e neste homenaxe tamén ao noso director e fundador da Coral. Moitas gracias a todos, esperamos velos por Viana. Moi ben, moitas grazas, e agora para pechar a roda de prensa ten a palabra o mestre Foxo. Bueno, pois para min sempre é unha ledicia
poder presentar estas cousas, que é un pouco fruto dun traballo e tamén é unha sensibilidade. Cando Menéndez Pidal lle pedía colaboración a Murguía sobre os romances que había en Galicia, dicíalle que aquí non habían, tocaban a pandeireta, que non había romances. E agora estamos dándonos conta que a provincia de Ourense, especialmente a contorna de Viana, o Bolo, a Veiga, son un espacio extraordinario a nivel de riqueza de romances. Por eso, a mí se me ocurriu potenciar a través deste festival ese patrimonio increíble que temos, porque o romanceiro é realmente a base da nosa música. Gracias aos trobeiros medievales se transmitiron e gracias ás cantoras e cantores que hai, que son tan abundantes nesta comarca, podemos facer cancioneiros como o que acabamos de presentar das Terras do Bolo, estamos preparando tamén, señor alcalde, o cancioneiro de Viana, de tal maneira que agora, cando os lugariños das serras se quedan sin xente, como sabemos, eu ando todos eses povos, non queda xente xa, pero se preservamos a cultura facemos algo importante, que iso é a nosa historia viva. Entón, esa é a filosofía deste evento, potenciar o romanceiro medieval. De feito, despois vamos interpretar o romance de Doña Urraca. Sabedes que Doña Urraca, concretamente esta Urraca, foi a gobernadora da plaza de Zamora, porque era filla do rei Fernando I de León. Non era reina, pero visitaba, tiña estes contornos, Seica, porque non vivimos daquela. Pero bueno, gracias a ese pos histórico dos romances sabemos un pouco de historia. Entonces, nesta edición, como dicía María Jesús, facemos un homenaxe especial ao profesor Juan Antonio Pinza, que sempre estuvo aí nestes eventos, sempre que fomos aí con nosas cousas, con estes festivais, estaba aí o noso carón. Nesta ocasión, como sempre, vai presentar o evento Monse, que xa é unha historiadora, como quen dice, destas cousas que facemos nós. Chegará Doña Urraca, por fin conseguimos o cabalo, que vai... É complicado. Vai de Petín, no, de Larouco, non? De Larouco, vai de Larouco, sí. Entonces chega vestida e recibímola cos trompetistas desde a Torre do Castelo, como se fora verdad, digamos, forma parte da coreografía do evento. Ese é o primeiro paso. Os trompetistas medievales, que un deles é aquí estes compañeiros da Real, que tocan desde arriba as trompetas. Entón, o señor alcalde recibe con un discurso, contesta a raíña. Despois vai estar un romancista extraordinario que é Miro Casabella, que xa é daqueles cantores un pouco da canción cando empezábamos a protestar por todo. Pois eso, Miro Casabella é un histórico. Despois cantoras da contorna, Fiuca de Tribes, Digna de Vilanova, e Carmen Penín, que é unha cantora extraordinaria tamén, aparte de facer de reina, vai cantar tamén, entre outras cousas, o romance de Doña Urraca. E bueno, estará tamén Blandina do Cotarós, outro cantor que é Roxelio da Aceveda, representantes do norte de Portugal, a zona de Sanabria, que tamén é unha zona onde se cultivaron os romances profundamente, digamos Marta Prieto e Amelia García, e vai estar tamén Daniel García de la Cuesta, que é un tocador extraordinario de instrumentos medievais e cantor que vende de Asturias. Por suposto, a Real Banda de Gaitas, que a Coral Candea, que xa fixamos en outras ocasións, fixamos este espectáculo de fin de festa. E o importante desto non é traer moita xente, nin facer folclore puro, é buscar que sea como digamos, un referente na recuperación do romanceiro medieval. Eso que hoxe non dice nada,
pero que é importantísimo porque é a base da transmisión, polo menos dos cantos líricos que se conservaron en Galicia. Polo tanto, esa é a nosa filosofía, unha mirada hacia atrás e un agradecemento á xente que gracias a elas conservou o romanceiro. Xente dos pueblos, por exemplo, este romance de Doña Urraca non existe no romanceiro español, é único desta contorna, forma parte, como dicía o señor alcalde, dese espírito que había a principios do segundo milenio, cando había que defenderse dos mouros, e a Doña Urraca, pois, digamos, refuxiábase nos castelos, tanto no do Bolo como de Viana, que xa existía. Polo tanto, esa mirada hacia atrás é a filosofía deste evento, e por iso deixamos, en vez de estar de vacacións, estamos facendo estas cousas. Ilusión. E un pouco, para concluir, está aquí Ilduara, que é unha cantora extraordinaria, sí, Ilduara Perianes, que lle ven o apellido, sabe Dios de onde, que canta como os anxos, é unha soprano extraordinaria, con Marco, David, Lucía e David Mondelo, son componentes da Real, van facer esta mostra dese romance que eu recollí nestas terras, que forma parte dese patrimonio que a xente non lle dá valor, pero nós sí, porque creemos na cultura das minorías, non porque xuntemos centos de personas vamos ter máis éxito. O éxito vai estar no que podamos recuperar e transmitir, e que nos quede polo menos no arquivo histórico audiovisual da Escola de Gaitas, que presumimos de ter un dos arquivos máis importantes de Europa neste eido. Polo tanto, esa é a nosa filosofía. Agradecer, por suposto, ao señor alcalde a sensibilidade que tuvo desde o primeiro momento, e como sempre a Diputación de Ourense, que é un referente no apoio á cultura, a Xunta de Galicia tamén nos apoia desde política lingüística, e a Coral sempre está aí con nós. Gracias, María Jesús. Os tocais, se non se vos ocorre nada, interpretan o romance. Eu sei, sí. Xa temos caballo e temos urraca. Sí, Carmen Penín, Carmen Penín, a cantora, e o cabalo da reina tamén vai ir desde Larouco. Aquí podemos ver todo. Van facer un pequeno fragmento porque o romance tédalo aquí na contraportada do programa. Cabalgaba Doña Urraca
xa dura 12 minutos e se cantara todo, pero é un honor ter aquí a Ildoara. Enhorabuena, boa voz, É unha maravilla. Unha maravilla, sí, sí. É profesora. E vos tamén. Bueno, unha voz de Alexandre. Sí. Sí, Pues nada, estaremos na torre desde arriba. Que o tempo nos acompañe, Sí, confiemos. Sí, Pero que confiemos. Parece que sí, parece que sí. E se non pomos ali uns caños de carbón, non hai problema. Non faltan medios en Viana. Intentarémoslo, polo menos. Bueno, pues Muy muchas bien. gracias. Moitas gracias. Venga, pues seguimos.